Benvidos e benvidas a este acto de presentación das Xornadas de Historia Contemporánea e do Tempo Presente que se veñen celebrando dende hai xa case tres lustros con diferentes nomes na Facultade de Historia de Ourense. Ten a palabra en primeiro termo o director do Centro Asociado á UNED en Ourense. Es un orgullo la buena vida que tienen estas jornadas de historia, dedicadas en esta ocasión a las élites, a la ciudadanía y al poder en la transición a la democracia española. El periodo de la historia contemporánea de España en el que nuestro país dejaba atrás el régimen larguísimo de la dictadura de Franco y pasó a regirse por una constitución que restauraba la democracia. Constituye, por otra parte, la primera fase del reinado de Juan Carlos I y entra también en esa parte denominada la tercera ola democratizadora, según Samuel Huntington, que se inicia en el año 74 con la Revolución Portuguesa de los Claveles y que culmina en 1989 con la caída de los regímenes de la Europa Oriental. Por otro lado, la breve experiencia de la Segunda República o mejor dicho, tras la breve experiencia de la Segunda República, la llegada de la transición constituyó el segundo proceso democratizador de nuestro país en el siglo XX. ¿Y qué nos queda ahora? Pues acercarnos a la historia con interés, con documentos para hacer buena historia, buena investigación, como la que emana de los contenidos de esta edición y de las anteriores. Hacer historia sin filias y sin fobias, tan al día en nuestra sociedad en la que lo que prima es lo que uno cree, lo que uno piensa, más que lo que la realidad o la investigación demuestra. Una sociedad en la que brotan pseudohistoriadores a los que interesan la ideología y otros intereses antes que buscar la mayor objetividad posible. Y esto me hace recordar también otra profesión no muy lejana de la historia, el periodismo, donde hoy pululan falsos y o pseudo periodistas, al igual que pseudo historiadores, como decía. Son dos oficios que trabajan con datos, con documentos, para mostrar la verdad, acercarse a la verdad lo máximo que se pueda, la verdad de los hechos, cada uno a su manera según las exigencias de su oficio. En fin, estamos en historia y como futuros historiadores lo que toca ahora es divertirnos aprendiendo, enriqueciendo nuestra formación para ser buenos profesionales en poco tiempo, porque como dice el lema de la UNED, la sabiduría mueve más que todas las cosas que se mueven. Así que, lo dicho, a aprender y a seguir formándonos con ese objetivo, el de divertirnos, para que se nos haga muy agradable y entretenido lo que vamos a vivir estos días. Moitas grazas, Jesús Manuel. Bueno, pois tócame pechar a min esta presentación un ano máis na miña dobre condición de decano da Facultade de Historia de Ourense e de coordinador destas xornadas co resto dos meus compañeiros da área de Historia Contemporánea. Como todos e todas sabedes, porque é algo que me toca repetir en cada acto de inauguración deste tipo de eventos, un sinal de identidade da nosa facultade é intentar potenciar o labor das diferentes áreas na organización destas actividades que teñen en común a de adoptar a fórmula de seminarios ou de xornadas de especialización temática que se integran na programación docente das nosas respectivas materias, sempre coa intención de achegarvos a diferentes aspectos ou elementos que os programas das diferentes materias case nunca permiten desenvolver co nivel de profundamento necesario. Por iso, o primeiro que quero facer neste acto de inauguración é agradecer o traballo que se fai dende as diferentes áreas nesta dirección e neste caso na área de Historia Contemporánea da que tamén formo parte. E en segundo lugar tamén quero poñer en valor o que se fai dende os propios grupos de investigación desta facultade. No caso do grupo de Historia Contemporánea tamén temos como particular marca distintiva ofrecervos a posibilidade de coñecer as achegas de especialistas de diferentes ámbitos, de diferentes temáticas, pero que coinciden de algún xeito coas nosas propias liñas de investigación. Deste xeito, pois en anos anteriores, lembraredes que tivemos ocasión. de tratar aspectos como as mulleres no franquismo e a transición á democracia na edición do pasado ano 2024, o terrorismo e a política de defensa no ano 2023, a falanxe no 2022, as relacións escritoria e socioloxía no 2021 ou Europa e as transicións ibéricas no 2020, por só lembrar o que fixemos no último quinquenio. Ademais, en varias ocasións, estes relatorios serviron tamén de base para editar libros colectivos, o que tamén dá unha idea da calidade das intervencións. De feito, este ano tamén contamos que poda acontecer o mesmo. Como nos últimos anos, mantemos nesta ocasión o formato online coa premisa de facilitar a todos e a todas vos pois a posibilidade de acceder aos relatorios máis aló das datas oficiais de celebración das xornadas e que, bueno, é tamén o que nos permite contar nesta ocasión con especialistas en recoñecidos ámbitos nas súas respectivas intervencións. Precisamente voume permitir a continuación presentar moi brevemente os participantes nesta edición que, como sabedes, leva por título Élites, Cidadanía e Poder Local na Transición á Democracia. O primeiro dos relatorios vai correr a cargo de Nicolás Sesma Landrín, que é profesor titular de Historia Contemporánea na Universidade de Grenoble Alpes e que nesta ocasión pois desenvolverá unha temática que coñece ben por as súas investigacións e que leva por título Regionalistas de toda la vida, estrategias de reconversión política durante la transición. A continuación intervirá Adrián Martínez Garrido, que é investigador predoutoral e profesor interino da Universidade de Vigo, cun relatorio que leva por título Ciudadanía y cambio social en la transición a la democracia. E xa para a sesión de mañá pola tarde, pois temos prevista a intervención de Amado Tierra Lozano Ramírez, que é profesor contratado predoutoral da Universidade de Vigo, cun relatorio centrado nas eleccións municipais no tardo franquismo. E finalmente, o último relatorio correrá a cargo de Carlos Lozano González, que tamén é investigador predoutoral, ademais de profesor de ensino secundario, e que nos ofrecerá outra visión do poder local a partir do seu traballo sobre as deputacións provinciais na transición á democracia. Bueno, remato xa dándolle unha vez máis as gracias ao Centro Asociado da UNED en Ourense e ao seu director por esta colaboración prestada na organización desta nova edición das Xornadas de Historia Contemporánea e do Tempo Presente, e déixovos xa cos diferentes relatorios que agardo que sexan do voso interese. Moitas grazas.